a Asamblea Xeral do GDR Salnés Ullaumia. Foi unha especie de escolma un pouco para poñer negro sobre blanco de cal é a situación actual en canto a proxectos, tamén facer unha reflexión sobre todo o que se fixo no ano 24, que proxectos saíron adiante, con que fondos contamos e tamén dar a benvida a novas incorporacións e, en definitiva, un pouco poñernos cara entre todos e falar do día a día de todos os proxectos e de como se vai desenvolvendo esta estrategia que temos no GDR Salnés Ullaumia. Tratamos tanto a xerente como a eu de dar un pouco unha idea clara de cal é a situación actual de cada un dos puntos. A veces, tratando de fuxir de tecnicismos un pouco a nivel contable e a nivel propio do que é o día a día do GDR, pero creo que fomos quen de trasladar cal é esa situación actual e explicar punto por punto en que consistía. Creo que, a parte da boa sintonía, creo que a mensaxe foi clara e que foi refrendada por todos.